Moi boas, benvidas a todas as persoas que hoxe estades escoitando este podcast Canto Conto. Eu son MJ Pérez e hoxe estou aquí cun convidado moi especial. Chámase, como te presento? Ese é o asunto. Como te chamas? Teño moitos nombres. É que ten moitos nomes. Pois mira, se queredes saber de quen se trata, primeiro dentro cabeceira e despois falamos con el. Queda tanto por cantar. Queda tanto por contar. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Ola Iván, que tal? Moi boas, MJ, como estás? O único que teño claro é que te chamas Iván. De primeiro, como foi que miña nai e meu pai quixeron chamarme así. Despois tes moitos nomes. Despois hai moitísimos nomes por aí. Eres, bueno, tantos nomes como caras, por así dicilo, que isto son así a cara oculta, pero realmente é porque eres unha persoa multifacética, podemos decir. Ou polipatética tamén. Polipatética. E afondaremos nesto porque precisamente, é dicir, que diredes, eu estou segura que cando eu suba a miña xa mítica foto, non, cos convidados, non, cando suba a foto con Iván, moita xente, sobre todo xente que sodes compañeiros do mundo da música, diredes: "Ostra, Iván!", porque é unha cara moi coñecida entre o público dos estes nosos concertos desta nosa terra, Galiza, aquí. Pero, claro, diredes, algún dirá: "Coño, Iván!", e outros dirán: "Por que fala con Iván?". E que eu dixo que por que non? Porque realmente o motivo de falar con el bueno, recordemos unha cousa. Antes de nada, estaba dicindo aquí a Iván que viño un pouco, como se di, oxidada. Porque levo tempo sen gravar podcast e gravando outras cousas distintas no medio e xa non sei quen son. Vale, entón, lembremos que isto é unha conversa nunha entrevista, pero eu quería, por así dicilo, lanzar o titular de O entrevistador entrevistado, por dicilo de algunha maneira. Pois sí, é verdade que sí, E é que aquí, Iván, alén de ser un melómano, o sea, estás aquí en calidade de melómano, imos falar moito de música, e tamén porque eres unha das persoas, que hai unhas cantas aquí en Galiza, pero ti eres unha delas que traballa por amor ao arte, por dicilo de alguma maneira. Tanto. É tanto, e que teima por falar, por dar voz e altavoz e difundir o que se fai aquí en Galiza. Totalmente. Penso que é de lei e de xustiza que isto sexa así, porque se non nos facemos os que nos gusta facelo, que non vai facer? Efectivamente, precisamente, primeiro, pois iso, ti normalmente estás do outro lado, non? Eres unha persoa que está aí R falando con diversas músicas, con proxectos, con todo o mundo, porque ti o que queres é, pois precisamente, a ver, vamos contextualizar. Ti fas un programa ou varios, porque eu xa chega un punto, tío, faz tantas cousas que eu xa seguir o ritmo é un pouco difícil. Contigo fixen varios. Comigo é que claro, é como teñen títulos distintos, eu digo, yo ya non sei onde estoy. Ti fas, o sea, ti actualmente o programa que fas é A Xente de Teo, A Nova Realidade. A Nova Realidade, que está dentro de... No, espera, explico ti. Sí. O programa chamase A Nova Realidade, que está dentro da radio da Xente de Teo. Vale, é onde me lío eu. Pero que tamén, é dicir, agora estás na Nova Realidade, pero, bueno, outras cousas que fixeches aí atrás tiñan outros títulos. Arroutadas, estado sí. de emerxencia. Efectivamente. Sí, fixemos bastantes cousas. E eres unha persoa que non é só que sexas, é dicir, por un lado eres un melómano, e por outro eres un teimudo, non? Non sei se en galego se di teimudo ou se isto é en portugués. Xa non sei. Non sei, teimón tamén vale. Sí, un cabezón, vamos. Totalmente.
que, joa, tes claro que, pois, ás veces para falar cos artistas, pois, hai que andar un pouco detrás, pero, joa, ti eres unha persoa que lle presenta as cousas tal e ao final é que ti conversas con un montón de xente e de proxectos dende máis top do top ata cousas pois máis pequenas ou que están comezando. Claro, porque dentro da música, non? Eu considero que toda a xente é igual. Todas queren expresar o que sinten, ou expresar simplemente un arte que levan dentro, e dá igual que te chames Tanxugueiras como que te chames, non sei, un grupo que pode aparecer agora, pois Nuada, non? Por exemplo, non? Que teñen tamén o seu bagaxe, pero que a tenor da música que fan os conoce moi pouca xente, non? Claro, precisamente a min é algo que me chama a atención no teu proxecto e tamén noutros, porque ás veces a xente que fai isto por amor ao arte é realmente, e vou incidir, porque xente que o fai por amor á arte hai moitos, non debería ser así, agardo de verdade que algún día xente como a ti e como a outros máis compañeiros que hai, algún día vexan recompensado de alguna maneira este esforzo ou recoñecido de alguna maneira. Eu sei que dou fe que os compañeiros o recoñecen e precisamente pois a ti e a xente que fai isto que vos teñen moito cariño, non? A estes medios da resistencia, por dicilo de alguna maneira, que unha das cousas que vos caracteriza é precisamente que estades mergullando continuamente no que se está facendo en Galiza e coas orellas abertas. Un problema que temos, e que non é só un problema así a nivel xeral na sociedade, sino que tamén ás veces cando converso con xente que traballa en centros de ensino e así transmítenme que unha das principais problemáticas non é tanto que a xuventude ou esas personitas que veñen aí que non escoiten música en galego, sino que moitas veces isto é principalmente por descoñecemento, principalmente. Non coñecen a metade das cousas que se fan. E ostra, eu agora que estou nun momento que é verdade que estou facendo un programa de música en portugués e hai algunha xente que claro que me di que realmente lle mola escoitar eso, pero o problema é chegar ata aí. É dicir, ti ás veces para saber eu que sei, para saber que existe Sofía Espiñeira, para escoitala, o sea, para saber que che mola ou que che pode chegar a molar moito Sofía Espiñeira, primeiro alguén che ten que dicir: hola, Mari Carmen Sofía Espiñeira, Mari Carmen. E o problema é que realmente vivimos, pois, sacando adiante as nosas vidas, no noso día a día, moitas veces en tempo, e o que a xente quere é, por así dicilo, como din en Spotify, curadores, non? Xente que un pouco che trae así, che poña sobre a mesa de mira, escoita isto, escoita outro, tal, e che fan esas recomendacións. E ese traballo é un traballo arduo, as cousas como son, dá moito curro. É arduo, dá moito curro, pero ao mesmo tempo, se che gusta o que faz, claro, porque é o que chegamos, non? É dicir, estamos falando de que eu parto da base melómana, eu escoito música desde que teño uso de razón. Para min a música, eu non hai día no que non escoite música. Para min a música é algo que forma parte da miña vida. Se paso un día sin escoitar música, estou moi jodido. Eso ten que ser así. Pero é o que dis ti, non? Eu fago isto por amor ao arte, vale? É un principio meu que eu teño de axudar a xente, normalmente. E se son xente que é amiga, como pode ser ti ou como pode ser outra persona do mundo da música, pois ainda máis, porque ainda me aporta bastante máis que non, bueno, pois calquera que atope por aí pola rúa, mira, me tal, bueno, vale, vamos a falar, despois vamos a ver o que tes e vamos a ver como podemos argallalo. Pero, mira, poñes un exemplo moi guai. Sofía Espiñeira. A Sofía trouxena aquí tamén a radio da xente teo, a Nova Realidade, e Sofía decíame vale, pero un pouco máis adiante, Sofía estaba nese momento no que ela actúa, ela canta, ela fai circo, ela facía un pouco de todo, de acompañante da banda do verán, quero dicir, facía un pouco de todo. Pero facía tempo que non collía a guitarra. Claro. Sentouse aquí e despois de tocar os seus temas, díxeme, que guai que me invitaras porque eu a guitarra tiña totalmente olvidada e me estás dando ese impulso.
Sí, Sofía acaba de sacar 2 temazos. sí, sí, sí. E a min iso é algo que me reconforta. E eu digo, cada vez que os saca, mandolle por un mensaje de Sofi, que guai, como mola. E pasoume con Sofi, pasoume con Curiel, que Curiel, ti mira que é Joan Curiel. Claro. E Curiel, un día, despois dun ensaio de teatro, porque eu tamén fago teatro, son polipatético, veo a xunto miña, ali ao bar onde estábamos tomando algo, e me dixo, mira, é que xa cho quería decir, pero agora que che teño aquí, vou dicir, é que me diches un aire, porque eu nunca fixera unha retrospectiva como fixeches ti comigo, como foron os meus inicios, como tal, e dime de conta de todo o que levo feito, que hasta ahora era un rollo como eu, porque non, pois imagínate, por que non gano o Martín Codas, ou por que tal. Non é centrarse en por que non, é todo o que fixen e darse conta do que Claro. fixen e a partir de aí construir. Claro, sí, sí. Pois para eso estamos, o sea, quero decir, a mí o que me gusta é que a xente se dé conta do que fai, é que o público se dé conta do que fan esas persoas. E precisamente ás veces para os artistas, e aquí xa falo de forma super subxectiva, ás veces hasta agradecemos máis estas conversas, que é así, por así dicilo, en algo independiente con xente que o está facendo pois por amor á arte, como boamente pode e sabe, pero que realmente tedes talento, e xa falo en plural, porque, o sea, estou falando contigo, pero tal como digo o teu nome e o teu programa, hai máis xente, non? Que fai hai isto. moitísima peña. Claro, Para min Pepe é un referente, vamos. Claro, e a min algo que agradezo é que precisamente este tipo de entrevistas contigo, ou eu que sei, no Rincón de Daniel e así, ou con Orgullo Galego, aínda fai pouco, lembro que, son entrevistas nas que ves que a outra persoa afonda, bueno, no teu caso ti ás veces, nunha entrevista en concreto hasta me sacaches cousas que eu dicindo, xa non me acordaba nin que fixera isto, tío, o sea, ese nivel de mergullar, que claro, despois o artista quedase así, porque normalmente, o sea, que tampouco quero facer aquí comparativas, porque moitas veces cando vas a medios máis grandes ou así é un como se di, é un ritmo de bam, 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 e non hai tempo de preparar, sabes, unha entrevista dese nivel de afondar no artista, pero despois quedámonos así a cuadros, porque facer ese tipo de cousas, non? Pois, por exemplo, no caso de Xoan Curiel, sería moi fácil coller e preguntarles 4 preguntas de sempre. Dende cando levas, non sei que, non sei cantos concertos tes, tal, e facer un percorrido do artista, non? Que ao final é coller da man do artista para acompañalo, non? Acompañar, o sea, axudar a que ese artista, a audiencia o coñeza nese tempiño que falas con el do mellor xeito posible, do xeito máis completo. E precisamente non te podes poñer nin a comparar, nin a... Sabes, é dicir, tens que falar sobre os méritos dese artista, do que fai e do que fixo. E ás veces, nós propios, como estamos na nosa voráxine de teño que facer, teño que tal, e pa un mes, non sei que, conseguir datas, vives niso, nese agobio, e non te decatas de que, ostra, levo feitas moitas cousas. Outra cousa é que ás veces só recoñezamos o éxito, e vou subliñar esta palabra, porque encántame falar da palabra éxito, porque é unha das palabras máis denostadas, por dicilo de algún xeito. Porque o problema, a palabra non ten ningún problema, o problema témolo nós na cabeza. Totalmente. Do que nós entendemos por éxito e de considerar que todo ten que ser un éxito, depende de como se mire, non? Entón, en primeiro lugar, gustaríame preguntarche precisamente pola túa faceta de melómano, porque ti dirás, melómanos hai moitos, non hai tantos, así, melómanos de verdade, o sea, unha persoa que lle gusta a música, que lle gusta todo tipo de música e que non lle fai ascos a nada. A ver, como te defines ti nese aspecto? Incluso o reggaetón se está ben feito, Ai, é que, a ver, as cousas como son, Só a primeira de, non, nin todo é reggaetón, pero, a ver, se pos aí un bo perreo, pois... Eu teño escoitado Se hai que Ravelo e a perrear, Rebelión do perrear. Inframundo reggaetón do bo. Eu teño unha colega que move o cu que flipas, que flipas. A ver, aponche iso, quen non vai perrear? Lógicamente, non? Pero é o que falamos, non? A ver, eu melómano é o que che decía, desde a cuna. Pero por qué? Porque eu creo que parte da base sempre social, non? E familiar, sobre todo. É dicir, que está pasando agora?
que está pasando ahora, e vou no comparar, eu teño 44 anos, vou por 45, entonces eu son dos, digamos, 80, non? Nacei no 79, son dos 80. Que pasaba nos 80? Nos 80 non había moito que consumir porque ou ben tiñas unha radio, ou ben tiñas un cassette, ou ben tiñas un tocadiscos. Os tocadiscos normalmente viñan precedidos por Manolo Escobar, Antonio Machín, la Rocío Jurado, nas casas, digamos, normais, non? Na miña casa non era así. Quero dicir, na miña casa, a miña nai gustaballe Juan Pardo, vale? Juan Pardo xa non é... Ao meu pai tamén, Claro, moito. pero xa non é nun calquera, non? Que, digamos, Sí. Juan Pardo tuvo un grupo que chamaban Los Brincos que xa non facían o mismo que facía outra xente, non? Sí. Vale, pero que meu pai era de Pink Floyd, de Led Zeppelin, de grupos, de Queen, vamos, o sea, grupos donde xa dis, párate que aquí hai algo, non? E eu escoitaba esa música de pequeno. Entón, claro, a medida que vou crecendo, que é o que me gusta a min? Descubrir. A mí encántame descubrir. O sea, para min, o coñecemento é riqueza. E cando empezas a descubrir esta música, a outra música, eu escoitaba, ti fíjate o que escoitaba eu cando era adolescente. Eu era destos de tecno bacalao, de tal. Pero que tamén cheguei a escoitar a Toquiño. E di, hostia, pero non ten nada que ver Toquiño co bacalao. No, para nada. Pero gústame o ritmo brasileño. Gústame a música que me chegaba por algunha radio que non era a radio oficial, oficiosa, que escoitaba todo o mundo. Eu vou dicir, os putos 40 principales, tanto Sí. na época de antes como na de ahora, marcan a tendencia. Sí. Bueno, marcan e por mira, gracias a que existe internet, sinceramente, que as cousas cambiaron un pouco, porque é dicir, sigue existindo a radiofórmula, pero ahora a radiofórmula non é Dios. Claro. Porque de feito ti ves, por así decirlo, ahora a xente que anda, pois eu que sei, entre os 16, 25, por decir de algunha, esa franxa de idade, pois non sei, probablemente do que está sonando na radiofórmula moi pouco escoitan, o sea, as poucas cousas que, é dicir, ti ahora mesmo ves na radiofórmula que ves, pois eu que sei, pois os artistas que sonan sempre na radiofórmula, David Bisbal, eu que sei, Aitana, tal, non sei, o sea, hai unha lista de Sí. varios que podes poñer aí e tal, e Sota Caballo Rei, e dixo porque mirade, eu as cousas como son, e non o digo nin por guai nin por non guai, o sea, cada un escoita o que máis apetece. Eu non son consumidora de radiofórmula, pero sí que estaba moi desconectada da radiofórmula en canto a que sí que na época adolescente ou así, pois, jova, era o que tiñas para Claro. escoitar algo e algo máis ou menos que fora actual e Claro. tal, e ainda che botaban. Que pasa? A radiofórmula actual que eu tive que con todo o respeto, vou non dicir, que sufrir un pouco, non? Pois por temas laborais, non? Estaba posta a radio aí. E a min puñame dos nervios unha cousa, que non era, o sea, a música poderá che gustar ou non, pero había algo a min que me puña nerviosa, que é, igual unha canción sonaba agora, e volvía a sonar esa mesma canción antes de que se cumplira a hora de programa, tío. O cal, eu, claro, facíame pensar, eu agora vexo dende a perspectiva dunha persoa que analiza as cousas sabendo como funciona o audiovisual, a publicidade e estas cousas, e eu digo, eu poño a man no lume de que houve un tempo no que a radiofórmula era, realmente, había moita xente matándose por entrar aí, e sonaba, pois eu que sei, o que estivera de moda, que si Marisol, que si non sei, o sea, o que fora, Claro. xa non sei, tío, vou dicir tonterías, pero que sei, o Camilo Sesto, ou quen fora, sabes, e sonaba esa canción e tal, e non sei que, e sonaría todos os días na radio, eu non digo que sonara varias veces no día, pero había como unha criba, unha Claro. selección. E agora eu dá má sensación de que a radiofórmula sona igual que os anuncios pagados, é dicir, se eu teño unha empresa, Pescaderías Maritrini, vale, vamos dicir Pescados Maritrini, bien, entón eu vou poñer un anuncio na radio, entón ti pagas un pack que ven definido, pois ti o teu anuncio vai sonar tantas veces neste período, entón, se o teu anuncio nunha tarde que eu este escoitando pois eu que sei,
Iván en la onda, por exemplo, Por no? exemplo. Por poñer un exemplo, Esa sería no? pera. Entón eu escoito aí, pois 20 veces aí, Pescados Maritrini, non sei que, e a xente dicindo, xa escoitei, xa sei de Pescados Maritrini e tal, vale, pero esos son os anuncios. Claro. Pero que a Radio Fórmula actúa tal cual, como se fora tema de anuncios, o sea, é como cando lle pagas a YouTube por anuncios ou lle pagas a Instagram, que ás veces Instagram, por moi ben que eu queira facer o anuncio en canto a configuralo, eu digo, Dios, que mal funciona isto, porque a min propia me está aparecendo o meu anuncio 40 veces, estou xa aburrida de min. Entón, a xente que lle saia así vai me odiar e vai me deixar de seguir ou vai me cuspir así na pantalla do teléfono. Entón, que me vou polas ramas, pero que quero dicir? Que a Radio Fórmula cada vez é máis comercialización, o sea, non é que a música sexa comercial, é que o trato da música é comercial. Totalmente. Non é decir, isto é música comercial porque chega a moita xente, é que ti tratas a música de forma comercial hasta o punto de hai cousas aí que eu che digo que ao público realmente lle entra por un oído e polo outro, pero só por oílas 300 veces chega un punto que igual hasta engaden nunha lista de tal. Sabes, cando despois TikTok e todas estas cousas demostran que o público non é parvo e non é que lle guste calqueira tipo de canción, é dicir, non me estou metendo ca música comercial en absoluto, ao revés, creo que hai temazos, eu que sei. A min ponme Dua Lipa 20 veces, se queres. Claro. Pero pois hai algún tema, tío, que non ten nada de especial. Nada. Pero está aí, por qué? Por temas económicos. Claro. A que me refiero? Despois tives o fenómeno de TikTok, de como ás veces triunfan cousas que incluso temas do pasado, pois por qué? Porque os redescubren Claro. as novas xeracións. Entón, este rollo que acabo de soltar, que non sei se pillou algo desto, refírome que é unha tristura as radiofórmulas actuais, Nas ti. actuais, sí. De feito, eu non escoito a radio, máis que cando vou ao banco de electrónica a reciclar as ordenatas, en ese momento eu poño Radio 3. Sí. Porque me parece a única radio ahora mismo no panorama estatal que é capaz de tratar máis tipos de música que as outras. Iso, ou programas especializados, ou... É que eu hasta debo dicir, porque especificamente de música, creo que escoito máis ben cousas, eso, pois, ou específicas, ou que son underground, Sí, sí, que, sí, sí. o sea, digo de programas de contidos e así, sabes? Eu que escoito o sótano de Julio Ródenas, podo dicilo aquí, el sótano le llaman de Julio Ródenas. Eso é música underground, total. Tamén che digo, o sea, que non digo, o sea, porque ollo, e insisto, e volvo a repetir, por se acaso. Non estou dicindo de que tipo de música escoitar, porque a min tanto me mola un día poñerme moi profunda e escoitarche por fadísimo, Claro. por nomear un tipo de música moi específica, ou incluso ópera, sabes, por poñerme xa así estupenda. Claro. Como a outro día, digo, ponme aí lo que é Dua Lipa, ou eu que sei, algo aí para bailar, o que sexa, Pero sabes? aí chegamos á cuestión. Mira, a cuestión é a seguinte. Cando ti escoitas música, ou cando escoitamos música os melómanos, vale? Escoitamos música en función do sentimento ou da emoción Totalmente. que teñamos nese momento. A música que se fai agora, a que está nos 40 principales, a que está no TikTok, a que está no Instagram, a que está normalmente que consume a xuventude de hoxendía, e vexo porque teño unha filla de 13 anos, é música inmediata. Ainda falaba outro día, non sei con quen, cun creador de contenido de Vigo, dun Sí. youtuber, que el agora, para poder vender o seu produto, os seus vídeos, ten que facer 3 segundos de comezo de vídeo que lo peten. Pois que a música está pasando o mismo. Sí, sí. É dicir, ten que ser que se entre polo oído xa no primeiro, porque senón xa non che van a escoitar. E a mí non é o rollo de que me entre polo oído. Eu, se nun momento necesito escoitar música calmada, vou escoitar música calmada. Se nun momento estou contento, quero música máis alegre, máis alegre. É dicir, eu deixome levar pola música, polo que me transmite, polo que me está contando, polas letras, que as letras hoxe en día xa non se cuidan como se cuidaban antes. Xa. Solo unhas poucas o facedes. Ainda así eu estou perdendo facultades, Iván. Eu ás veces digo, ai, quen te ha visto e quen te ve? Non sendo ti poeta nin nada, Pero, claro, eu a que me refiro? Eu refírome, ese é o problema, que
é que ás veces quedámonos o sea, cando te dei... Por iso a min, é dicir, o problema non é porque ás veces hai esa frase de é que a xente, e é dicir, non podes cuspirlle así a xente, porque a xente non é parva. Claro. O que pasa é que a xente ten unha vida, ten cosas que facer, e ás veces a xente que escoita o que lle meten polos ollos, polas orellas, neste caso. É dicir, entón, por iso ás veces falo do mainstream como pois o que ten a capacidade de estar aí boom, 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 enriba dunha masa social moi grande. Sabes, que non, eso non quere decir que ti estexas no mainstream, non quere decir que sexas un artista top. Voume explicar, o sea, esta é a miña forma de velo, no sentido de ti podes estar no altofalante do mainstream, é dicir, dentro da maquinaria do mainstream, é dicir, que tes detrás unha maquinaria potente que che fai unha publicidade que flipas e tal, e todo o mundo sabe que existes, e outra cousa é que a audiencia o respalde. Un artista que mola, aínda estando dentro da maquinaria mainstream, vai ter ese respaldo. Por exemplo, Dua Lipa. Sabes, as cousas como son. Dua Lipa para mí é un artista que pertence á maquinaria do mainstream porque está aí, non deuse colocado aí, o que fai está aí. E ademais fai un tipo de música que é verdade que abarca a un público moi amplio, pero ademais hai aí un algo detrás que é un talentazo detrás, unha personalidade detrás que apoia eso. Sin embargo, despois hai moitos produtos creados por aí que é moito grupillo destes de... Ademais, son grupos que moitas veces aparecen hoxe e desaparecen, non duran nin 5 anos, Moito artista, moito nome, moito tal, destes de que están aí toda a vida. Falo das radios a nivel estatal España, as cousas como son, non estou falando de Galicia. Galicia é distinto, a Galicia é un microclima, por dicilo de alguna maneira. En Galicia temos moitas cousas. Temos moitas cousas tamén, boas e malas, pero temos moitas cousas. Pero é un rollo distinto. Que pasa? E insisto, que non o critico. Que pasa? Que eu vexo a xente, e eu isto vexo rollo en plan experimento sociolóxico, non? Do que é estar nunha oficina e mismamente, pois igual ves a unha persona que é capaz de que sone unha canción de Camilo e dicirche que está ata as orellas de escoitar eso, pero aos 5 segundos está tarareando a canción. Por que? Porque xa é a 18ª vez que lla poñen nesa mañá na oficina. Non vou dicir títulos, non vai a ser que as radios me denuncien a min. É dicir, eu nese aspecto dirás ti, joder, que eres crítica tal. Eu digo, eu creo que a xente, aínda deixándose levar moito, que a xente non é parva, que a xente lle mola ás veces que non a traten por parva pois sí, que lle poñas Camilo, pero que despois lle poñas máis cousas e non lle poñas a mesma canción 20 veces, sabes? É dicir, por iso, é dicir, é o que está de moda ou é o que che meten a culler ata o fondo da garganta de que isto ahora es la moda, mira, sabes? Eu non sei se debería falar desto ou non, pero vámolo a tratar, mira. Eu tuve unha moza, ti a coñeces. Ela estaba enmarcada nun determinado estilo de música, non? Sin embargo, na súa casa escoitaba outro tipo de música, pois podía ser esta venezolana, como se chama? Bueno, non me vai acordar o nombre. Ou mismo Bomba Estéreo ou cousas destas, que guai. Non? Vale. Un día lle puxen a Camilo VI. Non o conocía. Esta muller ten unha voz privilexiada, é cantante. Eu lle dixen, vas a escoitar a Camilo e vas a evaluar o que vas a escoitar. O sea, ela dixo que Camilo VI, se chega a nacer agora, que sería xa foi, non, pero que sería unha das voces de rock máis maravillosas que houbera. Sí. Camilo non era de rock en sí, pero que Camilo VI tiña unha voz que lle podía dar o que lle quixeras. Porque cando fixo Jesucristo Superstar... Jesucristo Superstar é unha ópera rock. Ollo. E aí lo bordó, porque Camilo VI innatamente, e dá igual como fora a persona, innatamente deronlle unha larinxe e unhas cordas vocais que o home se comía todo lo que le puxeran. Sabes que pasa? Por exemplo, no caso de Camilo VI é unha figura que, si ben eu tiña unha noción del musical, precisamente pois porque meu pai escoitaba moito estes artistas e tal, entón eu xa tiña escoitado cancións del, entón eu máis ou menos tomábamo en serio, pero que pasa?
que sí que é verdade, xeracións como a miña, que noción tiñamos de Camilo VI? Ver todo o tempo a este señor nos programas do corazón que estaban todo o tempo ríndose del. Sabes, que eu non sei, igual ele iba tamén, igual ele era partícipe destas cousas, El non vou, xa estaba pasado de quero voltas. decir, claro, porque ele non fixera unha canción que era mola, mazo, quero dicir. Ese é de Camilo VI. Claro, quero dicir, pasamos que la vida, o sea, decir, non dixo nada, igual daqui a 2 anos pode vos sorprender e non dixo pa ben, sabes, con calqueira cousa, sabes, igual, non sei, pero sí que é verdad que, claro, ti si ves a ese señor así facendo isto, dirás, este señor quen é que me ven contar? Pero claro, hai que saber, hai que mirar para atrás, pero ti incluso ostra, colles un tema ostra, que agora non me sale o título, unha das máis, siempre me traiciona la razón. sí. Que agora non me sale o título. Vivir así es morir de amor, vale. Pois, jova, ti escoitas ese tema, eso escoitas porque sí, a mítica, non? Este rollo de escoitar o estribillo, non. Escoita dende o principio, sabes? Escoita dende o principio, colla Nino Bravo, escoita para te escoitar. Mira, vouche dicir ora aquí unha curiosidade que me fai moita gracia, porque isto enlaza. Eu este ano estiven de titora no Quero Cantar, Ajá, non? sí. É dicir, o Quero Cantar, para que non o saiba, que así facemos un pouco de divulgación, Mola. é un programa que financia a Deputación da Coruña, que está enfocado a rapazada. Hai 2 categorías, unha hasta non sei que idade e outra que é máis creo que unha é máis rollo primaria e outra é máis eso, Máis para que xuvenil, vos orientedes. De feito, bueno, antes falábamos de Laura Marín, De Laura Marín. que estivo neste podcast e ela foi gañadora do Quero Cantar. E non era Laura Marín. Era Frida, Isma Calo, que podedes buscar no YouTube. Isma Calo, Quero Cantar, podedes buscar Noelia Perpetuo, Quero Cantar, máis boas que as patacas e máis títulos que hai. É dicir, Das cales, unha das máis boas que as patacas é a Nai é compañera miña de teatro. sí. Rosa. Bueno, no, claro, hai moitas. No, de Ana. Ostras, sí, claro, que son moitas. Non, é dicir, hai xente daqui, xente que máis ou menos coñecemos, e, é un programa que está moi guai, porque que busca ese programa? Que eu dicindo, que me dera que houbera cando era unha rapaza. Claro. Porque o que busca é, pois, a rapazallada, que hai xente que o fai como Laura Marín, que o atopou nun internet e presentouse ela sola, e hai xente, pois, que se presenta, pois, incentivados polos seus profes de música, ou non de música, ou de galego, que lles din, hai este tal. Entón, para a xente que nos escoite, que se poida dedicar a isto, pois, a ensinanza, ou traballedes con rapazada, botadelle un vistazo ao Quero Cantar, porque é un programa que está moi guai, porque alén de que hai moitas cousas, non é só un concurso e gañas e competir, non é iso. Seleccionas unha canción e despois eles van gravar, hai unha gala, é dicir, hai moitas cousas, entón está moi guai. E os que gañan, neste caso, pois, os maiores este ano, este ano e nos anteriores así, unha das cousas que teñen é que teñen, para preparar esa grabación, teñen que preparar un tema. Entón teñen unha titoría na que están acompañados durante unhas cantas horas por unha persoa do mundo da música que lles vai acompañar, axudarlles a como se di, a desarrollar esa canción, a enfocala de cara á grabación, a preparar todo. Ostra, unha experiencia que eu encantaríame podela ter eu, sabes? Porque, que me dera a min, ás veces dixo, cando eu axudo a alguén ou alguén me di, que eu que sei, non sei facer isto. E eu lembrome, cando estou axudando a esa persoa, cando eu me enfrentei a esa cousa pola primeira vez e non sabía como facer, eu dicía, que me dera a min no seu momento, sabes, ter alguén que me axudara, sabes? Claro. Como che cambia o rollo. Entón, E non son calquera, MJ Pérez, Paco Pacolas Cedeira, quero claro. dicir, xente que vamos, a música sale polos poros. E que, eu estive este ano, pero o ano pasado estivo Lidia Bolboreta, houve un ano que estivo SES, incluso, quero dicir, non é cousa menor. Claro. Non é cousa menor. Entón, está moi guai. Este ano, que o grupo gañador era, é un dúo composto por Alejandra e Lucas, que vos mando un saúdo se escoitades isto, que non creo, porque a vosos podcast non vos van, esta é para outra generación. Pero eu flipei unha cousa, mira,
para empezar, o sea, pero isto porque está guai, porque compartilo ca xente para que vexan, para compartir a miña sorpresa tamén. Claro, falas con eles, rollo de, mira, vale, presentade má canción e deciden as vosas referencias, tal, non sei que. E as referencias eran hombres G, tal, e eu dicindo, bueno, será unha casualidade. Que pasa? Cando vamos gravar, preparamos a canción, todo o rollo, eu digo, vale, son fans dos hombres G, que eu dicía, estes son uns bichos raros, porque que rapaces a hora de bachiller son fans dos hombres G, sabes? O sea, era como, eu dicía, bueno, que cousa tan rara, é unha cousa rara, non? Eu dicía, bueno, entón eu xa lles dicía de broma, sodes os bichos raros, que ahora tal, todo o mundo aí co trap e vos con hombres G, pero que está pasando? Entón, cando fomos gravar, había unhas convivencias no Pazo de Mariñán, entón había un tempo de lecer, non? Entón estábamos ali, rollo, pues, falando de música, de ai, canta isto, canta outro, e empezaban, rollo de... Porque estábamos ali cun monitor de tempo libre e tal, e entón era como de cantada aí unha de non sei que, e empezaba todo a ir desvariando hacia artistas tipo Nino Bravo, sí, sabedes Libre? E eu, home, non vou saber. Pon aí Libre, e no Spotify poñendo Libre se la sabían entera. Que guai. O sea, pero todo, eu dicía, eu miraba pa eles, pero sabían, empezaban chei a falar que de Nino, eu dicía, a ver, vos non sodes deste planeta. No, pero aí entramos, o que falábamos antes, non? O espectro normal é os que fomos criados con música variada, non? Claro, pero eu digo, eu aí é onde digo, cando se di, non, é que a rapazada, non sei que, eu digo, hai de todo, e é verdad, é dicir, eu que isto que me sorprende, o sea, explotaron má cabeza pa ben, sabes? Eu estaba como rollo de, isto é un oasis no medio do deserto, pero decía eu, é que, ves, este rollo de é que aos rapaces non lles mola non sei que, é que ás veces é o non ter coñecemento de certas cousas, que non quere decir que te poñas a escoitar Nino Bravo todo o día, pero quere decir, calqueira persoa que teña as orellas no sitio, ti dirás, vale, pois no meu día a día prefiro escoitar non sei que me mola máis. Estupendo, pero se escoitas unha canción de Nino Bravo, non me podes negar que ten unha voz privilegiada e que as cancións están moi ben feitas. Mesmamente, a min cando me salto ao radar de Spotify, dependendo do que este escoitando, ás veces empezame a entrar música vintage e mesmamente entraba o corazón contento, tío. E eu fijábame en certos arreglos e eu dicía, tío, ou música italiana dos 60, e eu dicía, é que isto está moi ben arranxado. Claro. O sea, e as pontes que xa se están perdendo na música moderna. Claro. Cousas que, mira, acábalo de decir, é dicir, ti imaginaste un caro cantar no 2030 donde lle preguntes a persoas que participen do certame que gustos musicales e che dixan MJ Pérez, a Banda da Loba. Claro. O sea, quero dicir, onde vas? Quen eres? A ver, preséntame os teus pais. Claro, é que aí onde está. O rollo é como lle chegas ao público. Eso é algo... É dicir, esa é a pregunta, porque moitas veces tamén che unha cousa que abrindo así outro melón. Que, por exemplo, en Galicia hai como así como un circuito e a xente que estamos ca orella moi posta nese circuito, ás veces vivimos tamén como un pouco enganados en base a pensar de este círculo é o círculo. É dicir, eu teño que chegar a esta xente. Se eu non lle chego a esta xente, entón non estou facendo nada, non sei que... E non é así, porque para empezar, as redes sociais enganan moito. Empezando por unha cuestión. Non toda a xente está nas redes sociais. E iso foi a primeira lección que me deu o ano pasado, de ver que de repente atopei xente que me acababa de descubrir e fascinouse tanto comigo que unha vez me descubriu todos os concertos que puido vir, veu, e non tiñan unha sola rede social. Claro. Eu dicindo, pois non sei como se enteran de onde estou, sabes? Pero iso demostra, para empezar, que vivimos un pouco engañados tal. Despois, que nin todo o mundo que sigues que ten os mesmos gustos, pois xa vou dicir generalidades, eu que sei. El mismo equipo de fútbol, os mismos calcetins... No, aquí estamos un do por outro, xalta non, sabes? Non... Ainda non empezamos, ainda non chegamos as mans, ainda non chegamos as mans. É dicir, nin todo, sí, igual eu comparto contigo unhas cousas, pero non comparto outras, ou incluso que non son falantes non son galego falantes habituais, pero molalles ir a
a ver un concerto de música en galego. Quero dicir, eso tamén existe, que ás veces vivimos na nosa burbulla de ten que ser todo así. É dicir, hai un mundo máis alá, señores, sabes? Efectivamente. Entón, hai que un pouco open your mind, porque eso tamén despois a xente leva certos chascos e é como o rollo de, bueno, pues, hijo, igual é que vivimos nos mundos de Yupi, hai que baixar á terra, pero a mí fascinoume eso, e, ostra, darme conta de que a miña pregunta entón era é que ás veces non é chegarlle ou non chegarlle ao público, sino que ás veces igual estamos intentando chegarlle ao público equivocado. Eu penso que sí. Eu penso que no tema do público xa tocas ti bastantes paus no que dis, non? Pero ti date conta que agora mesmo o que prolifera son os grupos de amigos. E os grupos de amigos, antiguamente, na miña época, eran bastante abertos. Os grupos de amigos agora mesmo son moi pechados. O sea, escoitamos o mismo, vamos aos mesmos festivales, facemos as mesmas cousas. Bien, está guai. Para ovellas e para cabras mola un huevo. Pero para personas humanas, de vez en cando, dille a xente, mira, escoita isto. Eso non... No, pero escoita, espérate, párate. O sea, date conta, porque, fíjate, eu teño unha amiga que chama J. Pérez que un día me falou dunhas que se chaman Crúa. Eu non tiña nin idea que era Crúa. E de repente escoitei 3 cancións de Crúa e son fan de Crúa. Por qué? Porque si tes amigos ou amigas que che din, oye, escoita isto, pero párate a escoitalo. Eu creo que che vai molar. Eso agora non se fai. Agora simplemente é o rollo das redes, de o público vai a donde lle mandan, non? Sí, e ás veces dir a ver artistas só porque están de moda, igual ti ni siquiera os escoitaches, pero van os teus amigos, malanlles Claro. que está ben tamén. Pero eu o que lle digo a xente é genial, bien, vale, mellor eso que non vayas. Xa, non, mira. Pero vou- tes personalidade, tes criterio propio. Claro, mentras falas, mira, vou buscar o cartado son do camiño, que vamos falar tamén diso. Xa vai abrir o cajón de mía. No, Vou ter que poñer aquí un pi. No, porque a ver, son do camiño, non? O cartado son do camiño. Que o gran Jared Leto, gracias Jared, descubreu antes de que salira a luz. Porque trae a súa banda a 30 Seconds to Mars. Pero aí vou, non? Pet Shop Boys 30 Seconds to Mars. Vale, sabendo cal é o público objetivo do Son do Camiño, o Green Day. Vale, no medio aparece un J Balvin. E disti, sabes isto? E disti, bien, por que J Balvin me está jodendo a miña gana de ir ver a Green Day os Pet Shop Boys a 30 Seconds to Mars si eso só los vou conocer eu e non toda a xente que vai ir a ver a J Balvin, a Melendi, a Ana Mena, sabes? E obviamente non é un cartel feito, o sea, ti ves isto e disti quen fixo esta mezcolancia, pero non está feito ao tuntún. Claro, no, non está feito ao tuntún. No, para nada, o sea, que xa nos podemos meter en rollo de por que existe Son do Camiño, como existe, como se gesta, e os grupos que... Ou podedes escoitar o resumo nunha canción que se chama Prenderlle Lume a Vil. Efectivamente, non? Porque aquí dos amigos solo vexo a Berta, Monolius e a Bayuca. O resto son todos... Claro, e ademais, é dicir, é dicir, ahora en serio, porque creo que non vin o cartaz enteiro con calma. Eses son os únicos 3 grupos galegos, atención, que cantan en galego. Porque, é dicir, vamos a ver, cantos... Isto xuro digo así. Cantos grupos en galegos hai, independentemente que canten en chino? Claro, o rollo é saber cales son os galegos, non? Porque a mí escápanseme moito, sobre todo os que hai agora, porque normalmente este cartazo fai, xa sabemos que non fai, pero o fai xente que no algún momento alguén lle dixo leva a este ou a esta. Sí. Pero Bayuca sabemos que canta en galego, non el, Sí. pero si, Claro que sí, as pero leva. a todos os proxectos que dixeches Berto, ahora sabemos que canta en galego, sí. e Monolius sabemos que canta en galego. Sí. Vale. E Mondra. Carlos Ares, non sé. Mondra non tá. Pensei que dixeras Mondra, perdón. Carlos Ares non o sei. Non conozco a Carlos Ares. Non escoitei nunca nada de Carlos Ares. Carlos Ares. Nin sei se é galego, pero ten un apelido moi de aquí.
imagínase, que sei. Xa, no, pero como aparece aí nos de abaixo, sabes? Que é como que eso. Danos pistas de que poida ser galego por aparecer abaixo. Claro, pequeniño. normalmente a mí o que me fastidia é que no Son do Camiño os grupos galegos aparezcan abaixo que a letra pequena. A ver, Carlos Ares, eu debo recoñecer que non o coñecía e é un artista galego, efectivamente, presentar o seu disco debut, por eso non o Aí o coñecíamos, tes, pois hai que eso que eu che escoitar decía. teria que escoitar a Carlos Ares. A ver, tamén as cousas como eu vou pouco a pouco, Este vou que eu che enterando das contaba, non? cousas. Carlos Ares é o que meten para que se conozca, non? Pero Claro. isto fano todos os anos, non é de agora. Sí, pero é dicir, pero eso eu aí hasta che digo, guai, vale, Claro, guai, pero é dicir, eu é o que digo, Pero que se o insisto, guai que ten o Son do Camiño. Claro, eu non critico o Son do Camiño por... Mira, bueno, polo que estou vendo aquí, creo que leva... O sea, non é cousa menor, creo que leva unha banda... A ver, isto teria que analizalo ben para poder dicir algo. A ver, que ten boa pinta. O que quero é escoitalo, sabes? Que non o escoitei, non o coñezo. Ten boa pinta, pero dame igual. É un artista galego. Eu aí onde vou? Claro. É onde vou? Obviamente eu reivindico a lingua, pero reivindico os artistas de aquí aínda máis alá da lingua, sabes? É dicir, eu non digo, vale, que é que non é como a cando ti dis, é que isto é a mesma discusión de besugos que cando as futbolistas din que queren cobrar en igualdade de condicións e tal, e a xente por iso entende que queren cobrar o mismo. Claro. O sea, estamos como a conversación de besugos, ninguén di que queira cobrar o mismo, e despois sale Rafa Nadal a dicir, es que cobra lo que genera, o sea, lo que generas e todo lo que quieres, vale. Eu non vou entrar en discusións de besugo porque eu non estou dicindo besugadas, vale, non Claro. estou dicindo besugadas, non estou dicindo, é dicir, a xente que me diga, é que se poño o Son do Camiño todo artistas galegos, a ver quen me ven, non sei que, non sei canto. Non che vou entrar nesas historias. Eu non estou dicindo iso, eu estou dicindo de que algo así dese calibre económico e vou tirar pedras contra o meu tellado, tanto de artista como de persoa e de persoa que vive da música parcialmente eu, é dicir, son moitos cartos, vale, son moitos cartos públicos, Moitos. vale. Eu personalmente son unha persoa que creo que con menos cartos, sabes, e repartindo os cartos de outra maneira, que se poden facer moitas Moitas cousas. cousas. E que se podería facer un festival grande, pero igual pues, menos días, ou menos super ultra hiper megas cabezas de cartel, e sobrarían cartos, pues, eu que sei, para a sanidade, ou cosas que igual, non sei, estuve metendo nun xardín, pero non o quero facer con esa intención. Non digo obviamente que o pouco que nos dades á cultura non lo quitedes, non, que se fora por algún, e sei no de boa fe Iván, quitarían todo, e non che falo xa de políticos, falo che xente que traballa noutros sectores que lles parece que todo o que se invirte en cultura que non se debería invertir en cultura, porque a cultura, xente, é un intanxible, e todo o que é un intanxible, enténdese, a xente entende que non genera retorno, pero eu só vou dar aquí un tip que é, Estados Unidos, en parte é o que é, pola promoción que se fai. E esa promoción ten moito que ver co cine. Vale, co cine, co audiovisual e coa cultura. Coa música. E a base de cultura métense na túa cultura, Claro. e unha vez se meten na túa cultura, te venden cosas. Claro. E tú las compras como un Claro. loco. E aí estás retornando. Entón, se virades a potencial que ten a cultura a nivel económico, como intanxible e non como un beneficio directo. A cultura non é o froito que colles da árbore, a cultura é a semente. Claro. E sin a semente non hai froito. Aí deixo o rollo. O que quero decir é, eu non falo de utopías nin de cousas raras. Eu o que falo é que eu creo, boto de menos un pouco de equilibrio e xustiza. É dicir, para empezar, da cantidade de nomes que hai aí, boto en falta un pouco máis de presencia galega. Un pouco máis, xa non dixo a mitad nin tal, un pouco máis, non dixo máis. Despois boto en falta que, claro, que este festival é tan chic, que só poden acceder nomes grandes, o sea, olvídate de meter aí, pois, o sea, a Sofía Espiñeira por moito que saque disco, por poñeche un exemplo. Por exemplo. Sabes, o sea, olvídate. É que o rollo de, é que a mí non me veñades casi historias de que si el público, que si tal, que si cual. Hai formas de facer as cousas dándolle un lugar, sabes, a ese artista. Eu vouche dicir unha cousa, cando a mí me programaron no Armadiña, eu dicía, a ver que pasa, tío. Porque a mí programaronme esa noite de segunda entre
entre o Cadelo do Lunático e Desacato. E eu tiña claro que era o forte desa noite, Desacato. Lógicamente. A quen ia ir ver a xente principalmente? A Desacato. Ostra, a plaza estaba chea de xente. Decía, a xente podía dicir, vou por aí tomar unha copa hasta que esta tipa acabe e despois xa virei a ver o grupo que me interesa. Bueno, ou non, porque Ou non. con barro... No, pero que quero dicir con isto? É dicir, a xente vai ali, vai ao festival, vai escoitar música, Claro. que ás veces tratamos a xente como se fora parva. Insisto, tratamos a xente como se fora parva. Home, pois non lles debeu disgustar o concerto de todo, porque ademais tendo en conta o que fago eu e o que fago de Desacato, que moita xente iba a ver a Desacato e estaban aí, cumbia, dándolo todo. É dicir, non sei, que de verdad, que non quero decir No, pero- parvadas, que non quero comparar, porque non é cuestión de comparar, pero eu o único que digo, tío, é que e sei que con isto acabo a tumba de que non me contraten, pero sinceramente é que non me iba a descontratar igual, sabes? No, pero, a ver, non é cuestión de que te contraten ou non. Mira, meteronche diante de Desacato, non? Ah, no, pero falo, claro, isto falo do... Entonces, ti fíjate, o que fai unha programación, non? Claro. Ti dis, bueno, van vir a ver a Desacato, pero toco antes, non? E podes pensar, eu son menos que este grupo, Claro. eu vou deixar a cousa tal para que os outros tal. Ti xa deixache a cousa arriba. Entonces Sí. a xente xa, en Desacato xa estaba máis arriba. E ti xa deixaches arriba. Pero os que iban a ver a Desacato vironte a ti. Sí. Ti imagínate, xa por poñerche un exemplo, que os Monolius, que sabemos o que son e como tocan Sí, e o que sí. cantan, que os poñan antes de Green Day. É que aí é onde vou eu, é que aí é Hostia, onde vou eu. hostia. É que eu é o que eu que digo, vale, dentro do que cabe, que sí, que eu tamén che digo, ás veces se nos poñemos a pedir e a exixir, pois nunca vai ser nada suficiente para nós, non? O sea, tamén hai veces que hai que un pouco chegar a un término medio. Pero eu o que digo é, vale, para a presencia testimonial que pos de grupos daqui, o mínimo, a cláusula mínima que debería haber é me los pones en un sitio guai. Claro, pero Que non dixo nada, que igual a raíz do gran éxito que tivo a miña canción, igual póñenos a tocar antes de Green Day, a túa, sabes? a túa Pero- canción mola un huevo. Pero aparte che eu digo, o sea, os Monolius eu ahora mismo temos solo o cartel, non temos nin por días, nin temos horarios, nin nada. Pero che dijo que os van poñer ás 4 ou ás 6 da tarde, non? Que é o horario que lle dan aos grupos galegos, aínda non sei por qué. Os Monolius teñen, aparte de ser eles, dúas personas que controlan de música un mazo. Sí, Dúas grandes personas, un lemón, un bico Sí. por dous. Pero que despois a banda que teñen, sí, sí. Plavinseiro, Torronchu, ostras, pero vos sabedes a que estás metendo aí? Estás metendo parte do mellor que hai aquí. En músicos, xa só en músicos, lle vais a dar un sitio de merda no Sí. festival. Porque non vai haber xente. A xente que vai a velo será a xente que os vai a ver xa sin a propósito embargo, deles. o ano pasado, a de Rapans tamén os puxeron nun horario así residual, e claro, e a organización flipaba, por qué? Porque había aí Claro. para ser a hora que era, Claro. había aí moita peña. Porque Entón, é de unha Rapans, forma, claro. o sea, a xente estáche dicindo, hola, eu quería ver a este grupo. Claro. O sea, xente de Rapans acaba de vender 2 Capitol. Claro. 2. Sí. Unha, non sei canto lles levou, non sei se foi en menos dunha hora. Quen vende a Capitol en menos dunha hora? É que ás veces ven peña moi guai que non vende a Capitol así en 5 minutos. No, van vir ahora en como lle chaman, en abril, que teño a entrada xa comprada desde que saliu, de Warning, que ven de México. Sí. Non creo que nos conozcan ni moita xente, siquiera. E son un grupazo de tres Sí, sí. mexicanas que dan caña, que dá gusto escoitalas. Pois claro, de Rapans, que son de aquí, que son Sí. de Murur, joder, que en 2 noites que van a dar na Capitol. Claro, eu aí a que me refiro, que ás veces hai que o sea, hai que demostrar a base de, o sea, hai que estar demostrando seguido, e dándonos dente seguido. E eu non digo non me poño en plan en xebre de, ai, no, é que, é dicir, é que eu o que pido é un puñetero equilibrio, tío, e ás veces síntome, de verdad, síntome un pouco como, pues precisamente como as da selección femenina, porque, é dicir, que trátanas de tolas, de estar todo o tempo exixindo o mismo, pero é que é verdade que as cousas teñen que cambiar e o que pasou, que xa é bastante, o sea, a raíz do fenómeno Tanxugueiras e tal, houve un cambio,
Pero hubo un cambio ou hubo un amago de cambio? Porque hubo cousas que cambiaron, pero que eu estou vendo que as dinámicas seguen sendo as mesmas nas cousas importantes. É dicir, un festival como a este debería ser onde Galiza saque peito, sabes? Sí. Non sei, é dicir, Sí. non sei, é que Pero eu, bueno, si é queres dicir, son perspectivas. Eu sei que a persona que programa isto que hai outros porqueses detrás. Non falo dende a ignorancia de como se estivéramos aquí nun, sabes, tomándonos un viño e dicindo, claro, isto non se fai así. No, porque eu sei que facer as cousas non é así tan simple. No, eleva pero traballo. tes unha responsabilidade, o sea, que non é un, é dicir, é moi simple, é onde se pecha a discusión. Non é un festival privado, non é un festival privado. Non son cartos privados, non é el festival Coca-Cola, non é el festival, yo que sé, cerveza non sei cuánto, sabes? Quero dicir, é un festival feito por medio da Xunta, con cartos da Xunta. Este sí. Entendes? Este sí. E despois ollo, que, como digo, Diego, o sea, hai moitos festis nosos que tamén teñen, o sea, decir, son medio, ás veces hai cartos privados, pero tamén hai cartos públicos, é dicir, no momento no que entran cartos públicos, ten que haber un mínimo de responsabilidade, un mínimo, subliño a palabra responsabilidade. Con quen tes unha responsabilidade? A quen lle debes algo? A xente que che está dando eses cartos. E esa xente somos nós. E ti dirán, no, pero estás equivocada, porque o público galego quere escoitar a J Balvin. E eu digo, non che dixo eu que non queira escoitar a J Balvin, pero igual queren escoitar a J Balvin e a Monolius tamén, sabes? Pero porque é o público galego. E se lle queres enseñar a xente de fora o que hai aquí e lle chamas son do camiño, claro, enséñalle algo do que hai aquí tamén. Non é traiga que xente porque sí, porque van a ir a outros festivales, que esta xente vai estar noutros festivales, claro, e van a ir a outros sitios. É que a onde vou eu é que mesmamente, é dicir, en Portugal, Primavera Sound do Porto, ostra, sabes, é dicir, é como a que si traes os artistas tochos e tal e cual, pero tamén traes tanto cabezas de cartel como artistas pues, que non van en cabeza de cartel en Portugal, que nese momento están, eu de feito falo diso nun dos, creo que o programa que saliu hoxe, como 4 artistas dos que chego a falar, algúns que os viña de descubrir eu, estaban este ano no cartaz do Primavera Sound. Foron artistas que o ano pasado sacaron cousas, chamaron a atención da crítica de tal, están aí, pero porque concíbese como un festival grande, e ollo que estamos falando do Primavera Sound, que é un festival privado, ata onde eu sei, ter algo de carto público, pero é unha marca privada, claro, por dicilo de algún xeito. Entón, aquí hai unha mistura entre ter, sí, as cabezas de cartéis e tal, pero servir como empurrón e altofalante destas cousas, que, claro, hasta que punto estás cumplindo iso tamén aquí? Porque de Galicia chamas a xente que xa está aí, non vexo que haxa un lugar para a xente que se vai, que ese rollo de lanzamento. Bayuca xa está tocando fora. Claro. Quero dicir, con isto... Para min hai cabeza de cartel, non é un señor que se viene a promocionar, Bayuca sabes? debería estar moito máis arriba, por exemplo. Pero aí vamos tamén os festis de aquí. Vale, é outro no charco no que vou meter, e non é por criticar, eu agradezo moitísimos festis de aquí, o traballo que se fai, o que se pasa, e sobre todo, máis que os festis ás salas, non? Un bico cao. Sí. Hai un bico cao, de verdad, ¿no? Menos mal. Que son as que máis traballan ese sí, tema, non? Porque son as máis, digamos, que a xente non vai ás salas, pero porque que as salas son as que máis se matan en traer a xente a tocar. Sí, no dou fe. Claro, pero un festi, por exemplo, os festis de aquí, nós temos moitos festis. Sí. E últimamente se solapan moitos con outros. Que eso a min é algo que xa me está empezando a molestar, non? É certo. Non é, insisto, non vou criticar os festis, todo o contrario, estou encantadísimo de poder ir a eles e escoitar música, que é o que a min me gusta. Pero a min o que xa me está empezando a aparecer desde a pandemia agora é que estamos nos repetindo moito. Dismo ou contasmo? Estamos nos repetindo moito. Por qué? Porque hai... eu digo con todo cariño por esos grupos porque saben que son grandes, vale? E que poden tocar en máis sitios moitas máis veces, vale? Pero que sí que hai grupos que se repiten ano tras ano tras ano, que sí que traen xente,
pero que van ter bolos. É dicir, se ti xa sabes que ese grupo vai ter bolos, está neste, naquel e naquel, non o tragas ti tamén. Dalle oportunidade a outra xente que outra xente tamén ha de Pero demostrar. a mentalidade dos festis é eu quero traer xente que me trae xente. Sí, pero... Que, ollo, eu non é, o sea, non o critico, ti tas que vender entradas, tas que ter un rédito. Pero vale, se me vas traer a repetición, tráeme un ou dous, non me traes o cartel inteiro repetido, porque o problema, eu digo, o sea, e si tedes a sorte de ter a mesma masa de xente en todos, eu check un 10. Ahora ben, eu como audiencia, eu si teño un cartaz X e teño repetido 20 veces ao longo do verán, ao longo de Galiza, irei a un. Ou como moito irei a 2 por si vou cos colegas, por aturar os colegas. Aí está. Pero eu non, é dicir, non vou ir a 20 sitios a ver o mesmo en 20 sitios distintos. Está claro. Eu antes facío, pero ahora non son incapaz, porque eu agora o que necesito é escoitar. E son amigas, amigos, xente que lle quero moito, que quero que sigan así, que estén aí arriba. Pero tamén quero escoitar a outra xente. Quero escoitar a outra xente que lle den a oportunidade de decir, eu estou aquí, teño isto, a ver se me gusta. A ver, tamén sucede unha cousa que tamén é un pouco o fenómeno de estrategia de proxecto. É dicir, algo que eu boto en falta aquí, porque tamén sucede que, hai grupos que igual teñen un maior acompañamento detrás, é dicir, de produción e de management, porque ao final chamámoslle management a calqueira cousa. Dicimos, sí, teño un manager, rollo, non tes nada, ti tes unha persona que che dá de alta na Seguridade Social e que emite unha factura, é o que tes. Tes unha gestoría, é o que tes. Non tes alguén que se este preocupando por ti, que se sente contigo e que pensedes que é o mellor para o meu proxecto. E sí que o levo vendo en Portugal, concretamente, pues por non meterme en xardíns, pero estou dicindo algo positivo, non estou dicindo algo negativo, de que sí que vexo que hai algunhas personas que traballan con certos proxectos e que empezaron a traballar de forma, pois, botándolle cabeza, de forma intelixente, pensando moi ben en cada paso a dar, dicindo que sí, pero sobre todo sabendo dicir que non. É dicir, rexeitando todo, é dicir, que quero é tomar decisións en base a iso. Se a xente quere reflexionar máis sobre iso, que escoite precisamente o podcast anterior de Laura, en como ela explica como rexeitou moitas cousas moi apetecibles por decir, é que non é iso que quero. Estou peleando para chegar ao que quero. E se para iso teño que rexeitar moitas cousas, vou na rexeitar. Claro. Que non digo tampouco que isto sexa a mellor opción. Vale, pero é dicir, eu noto que é eso, non? Que levo tempo observando e tamén me axudou a min a reflexionar, porque eu tamén co meu proxecto, que eu son moi consciente, o sea, se eu falara da inconsciencia de non saber quen son, o que fago e o que tal, eu vexo o meu Spotify, ben vexo o que hai, e algo que a mí me jode é o que está no meu Spotify non son eu agora, porque incluso moitas cousas que están no Spotify que a xente as escoita con temas como Ai de min ou así, ti chegas a directo e xa estás escoitando unha canción distinta, unha persona moito máis madura que xa está presentando distinto con outra banda, con outro, é dicir, escoitas outras cousas. Que pasa? Que o ritmo ao que a mí me gustaría ir ou ao que vai a miña cabeza non é o ritmo ao que eu podo ir na realidade, por varias cuestións, e unha delas económicas, claro. Vale? Que pasa? Eu empecé a ver como esa forma de currar, non, que eu vía en Portugal, era como de picar moita pedra, pero que ao final acaba dando froitos. E xa vin nun proxecto, ahora estou no vendo noutro, estou observando, sabes? E eu digo, E eu creo que iso a min, polo menos a min, levando a min, é o que realmente me fai sentirme realizada, sabes? Porque máis alá de ter máis datas, menos datas, ter maior acollida ou menor acollida, hai que sempre facer esa pregunta de por que demo estou facendo isto? Con todo o que implica, porque isto ten moitos sorrisos, pero ten moitísimas lágrimas detrás. Por suposto. Entón, para que estas lágrimas valgan a pena, paguen a pena, por que demo estou facendo isto? E creo que en Galiza, tío, pecamos de a mentalidade de vaca leiteira, sabes? É dicir, mentres a vaca de leite, sabes? E ainda así
aínda que mañá a vaca morra sabes, xa tiramos con esta e collemos outra. Falo a nivel como a veces os propios músicos pensamos así. Os propios músicos a ver si sale algo que lo peta y me aprovecho mucho desto y vivo moi bien. Eu digo, de puta madre, bien, pode suceder, pero non pode ser en esa esperanza na que bases a túa vida. Porque entón vas a estar sendo un músico frustrado moitos anos e igual hasta que fagas o que fai todo o mundo, que é sacar unhas oposicións e ter un soldo digno e aí lo deixando aos poucos. O sea, porque estamos falando de que moi pouca xente da música en Galicia vive da música. Incluso xente, sabes? Que non é... E despois que, claro, non é o mismo ter 20 anos que ter 30. Claro. Porque con 20 anos ti podes estás nesa idade na que medio estudias, medio non estudias, jiji, jaja, non pasa nada, papá me paga el pisito non sei donde, entón eu podo dedicar todo o día a crear. Claro, eu non é que vivir esa etapa, porque eu cando estaba nesa etapa estaba sacando unha carreira que me chupaba moitísimo tempo e paralelamente facía as cancións así un pouco como podía, como sabía, pero tamén cando eu puña eso en internet era con cero pretensións, entón que nadie veña a xulgar porque eu non iba rollo de a ver se me dan un Grammy por isto. No, eu era rollo, mira, fixo unha canción, ala, sabes? Pero, claro, progresas, avanzas e daste conta que claro, para comer hai que traballar e esas cousas, non? E se os bolos dan carto, ou tes moitos bolos moi ben pagaos, ou porque non é só, é dicir, a xente pensa, vale, imagina, tes X bolos a tanta pasta, pois mira, xa che dá un sueldo. Non, meu rei, non, porque ti para manter un proxecto non basta con que che dea un soldo a ti para pagar o piso e as facturas, é que ademais o proxecto non se mantén só, ti tes que gravar, cartos, tes que pagarlle a xente, cartos, tes gastos, cartos, é dicir, entón, como lidas con isto, sabes? Entón, aos artistas, claro, os artistas que temos xa certa idade, pídesenos unha, sabes, é como, vas tardar moito a sacar un novo disco porque levas sacando moitos singles, eu fajo que podo como podo. A alternativa é non facer nada, tío. Claro, pero fíjate, mira, eu falei co Sexeria esta semana, que foron os do básico salón do meu programa, e o Sexeria están super orgullosos, e fíjate que o Sexeria hasta ahora só sacaron 3 temas. 4. Eu teño 4 deles, pero bueno, públicamente foron 2 máis unha sesión de acústicos. O Sexeria son un grupo de rock, grupo de rock que non vai de reivindicativo, nin vamos a queimar o Parlamento, nin nada desto. Sí. Entonces, que queren eles? Eles están super orgullosos de que o día 9 van a presentar en Canido o seu EP. É super a tope co seu EP, non? É claro, lógicamente, unha das miñas preguntas obligadísima é para cando o LP? Pois eles non teñen prisa en sacar. Decía o guitarrista, decía Martín, a min me encantaría sacar o LP e fardar de escoitar todo o disco e tal, todo o rollo, pero que ahora mesmo o tempo no que estamos é que saques algo e que o rules. Porque así, polo menos, tes visitas e te pagan algo. Eso é o pensamento que hai hoxe. E te pagan, págache quen? Fíjate, bueno, o que poida, básicamente. Pero que tes visitas e che pagan algo, dis quen? As plataformas? As plataformas. Ti fíjate a creencia que hai xa ahora mismo de sacar a inmediatez, non? Cando hai outra xente que está buscando facer o seu disco, a súa, o sea, plasmar o seu traballo, darlle unha expresividade, non? É que eu cos tempos estou flipando, en serio, digo en serio, porque eu son conocedor aquí dun festival que hai aquí, estamos no Milladoiro, e aí arriba había un festival que se chamaba Milla Rock, vale, que é o que le fun moitos anos. O cal, por certo, este ano MJ Pérez encaixa de puta madre no Milla Rock. Xa vos lo dixo ahora, E de escoitando, porque xa o dixen o ano pasado con o señor Salvaje ni puto caso. Non creo que os que programan eso escoiten este podcast. Pero bueno, é igual porque... Sí, estou merendando. Pero a min me escoitan, eu vou compartir isto, entonces sei ben do que falo. O ano pasado
E isto xa é falado con estas bandas, vale? Por que é falado con estas bandas? Porque, lógicamente, eu cando falo con alguén falo con criterio. E yo dixen tamén a organización por Facebook, porque en personas conozco, pero conmigo non falan, vale? Porque é un rollo político que se contrata a unha empresa. Os políticos fan eso. Non poden contratar, Sí, non son promotores. moitas veces. Entón, que pasou no Millarrock deste ano? Que deixou de ser Millarrock para ser un electropop latino. Vale, disti, entonces o Millarrock este ano pasado foi o electropop latino rock. No, o Milla electropop latino, máis ben, non? Por que? Porque as bandas que viñaron 4, sobre todo moita presencia femenina, o cal eu alabo moitísimo. Ningún era de rock. Ademais de rock, que era das 4 bandas, era a banda da Loba. Co cal, Xana e máis eu, que somos amigos e falamos moito, estábamos os dous de acordo. É dicir, non podes chamar Millarrock a algo que non é rock. Pero sí que lle poderías cambiar o nome, poñerlle electro... Como era? Milla Electro latino. rock. Sí. Por qué? Porque había unha banda, sobre todo, de trap, que viña de fora, que era quen traía ese promotor que sí contratou o Concello. E o resto eran bandas de aquí. Bandas de aquí moi boas, pero non era de rock. E cal é o problema desto? Hai grupos que están encasillados, vale? Que solo fan isto. Hai outros grupos que fan de todo. Por eso está aí a banda da Loba. Eu xa lles decía, Nuada, Cuarta Xusta, hai moito donde traer mulleres. Bien, cal é o problema desto? O problema desto é que, de repente, eu yo dixo, me din, ya las trajimos. A quen, perdón? A Cuarta Xusta, a Bala, tal, que sí, que é verdad que estrouxeron. Pero entonces, digo eu, bien, pero que é o seu espacio? Porque estas bandas non van a tocar noutros festivales porque teñen o seu sitio, teñen a súa música. Pero poñoche un exemplo, é dicir, ya las trajimos no sentido de, pues, por exemplo, It estivo neste festival hai bastantes anos. Claro. Pois non pasaba nada porque foran o ano pasado. Por poñeche un exemplo, Claro. que ademais viñan de sacar disco. Claro. Non pasa nada. Claro. Sabes? Pero que pasa? Para iso tens que saber que existe It. E sei que E saben que existe existen, MJ e que existen estas por qué? cousas. Porque che din que xa as trouxemos, vale, pero se xa as trouxéstedes, e isto se chama Millarrock, o que non podedes facer é convertilo a outra cousa. Que eu, Claro. é o que che digo. Ou si dis, este Claro. festival vai pasar a chamarse non sei que e No, vai ter outra filosofía. Claro, e a min que me digas, vale, quero ter máis presencia de Claro. mulleres, e digo, eu tamén. Sí. Pero que eu conozco moitas bandas que teñen mulleres, moitas, e que podes traer aí, e que xa outros eches, pero que hai outras que salen e non o sabedes porque non teñen followers, non teñen seguidores, non teñen... Claro. Sabes? Entonces, claro, aí é donde radica os menómanos, os que nos gusta a Sí. música de verdade, poder cruzar a rúa, chegar alá arriba e escoitar outra cousa que non escoitara xa antes. Claro, no, sí, bueno, precisamente eu aproveito un pouco para enlazar isto precisamente con que ti eres unha persoa que xa non é que escoites de todo, é que esteas todo o tempo mergullando no que se fai en Galicia e así, é que probablemente tamén se agora teño unha conversa contigo de empezar a falar de grupos, me empeces a sacar grupos que eu non coñezo, aínda estando na onda que eu non coñezo, o sea, do nivel de mergullo que tes ti, pero a maiores de estar sempre buscando, falando con moita xente, escoitando, vas a moitísimos concertos. Claro. E precisamente che quería preguntar canto tempo, cantos kilómetros e canta pasta gastas en concertos, porque, é dicir, xa non digo polas entradas en sí, que son cartos, pero que ti vas a moitísimos concertos ao ano. E vou e seguirei yendo mentras o corpo mo deixe facer. Isto que é como do broncano, non? Canto pasta tienes en el banco? Cuánto... Ah, no, porque si non sí que non sale un programa de humor se empezamos a falar disso. Pero No, pero sí, este fin de semana mismo estamos agora mesmo na primeira semana de marzo e este fin de semana vou ir a Candeloria. É dicir, por qué? Porque me gusta ir de concertos. E sabendo que esta é outra das miñas taras tamén, que hai moitos concertos agora mesmo que se pisan. Está
a festa do Queixo da Arzúa, que ten concertos, está o Candeloria, que ten concertos, e haberá outro máis por aí. Na Rebullón fan concertos este fin de semana. Sí. Fan un pedazo de concerto dun grupo maravilloso. Pero que pasa? Cal é o problema? O problema é ese. O problema é que é un problema e máis é unha virtud. Tes donde elexir. Pero ao mellor che apetecen ver dous grupos e non podes. Claro, aquí que problema hai? Aquí o problema, o sea, por un lado está guai que se fagan moitas cousas, pero eu lembro precisamente cando era cativa, non? Era como de os festivais estandarte, non? E había como esas citas indiscutibles, non? Entón estaba aí os concertos da Festa do Queixo que sempre foron un referente e de feito sempre destacaron porque viñan grupos moitas veces que a xente dicía ese can é e era vir aquí e a continuación petalo. Claro. Como a Orixas, Vetusta Morla. Vetusta Vetusta Morla, eu Morla. lembro de estar vendo Vetusta Morla ali ao longe dicindo e este canes son, pois non sonan mal, Eu así, era rapaz moi nova e eu era como rollo, pois non sonan mal sabes? E vías que sí, que había peña vendos así superfans, pero non era esa cousa de wow, todo cheo que non se colle. Lembro de, nada, ao cabo dun ano e pico, de estar pagando a miña entrada para ir aquí a Santiago a Praza da Quintana a ver a Vetusta Morla xa en plan fan, sabes? É dicir, carai, como cambia o rollo? Que pasa? Home, non dixo eu que non se faja a Candeloria, ao revés, pero problema é que agora incluso os festivais de inverno, que eran así como esas 3 citas soltas, empezan a pisarse entre sí. Claro. Claro, é un follón. O sea, por un lado é riqueza, pero claro, porque ti dis os concertos en Vigo. Bueno, Vigo ainda queda algo lonxe. Claro. Pero Arzúa, a Candeloria en Lugo, En non? Lugo. Arzúa e Lugo están, o sea, é un público que, sabes, é como xente dicíndome, iré a Arzúa ou iré a Candeloria? Eu vai onde che pido o corazón, meu Claro, rei. vamos Ni a que eu ver. fora aquí a presidenta de Arzúa. E fíjate, Pero- é dicir, en Arzúa vai tocar Gran Amore que podría estar na Candeloria perfectamente. E sin embargo está en Claro. Arzúa. E ten o seu público, Nuno. Sí. O sea, que ao final estamos nesas, non? Que está guai que haya festis e todo o rollo, pero que intenten máis ou menos que o público tamén teño a súa forma de ir a todo o que ir a ver. Xa, Eu, xa. ahora mismo, o problema que teño é que a todo o que quero ver non podo ir. Xa. Porque hai agora hai moitos máis festivais que antes, eso tamén é verdad, Sí. moitos máis, pero sí que aos que podo vou, lógicamente. En inverno é moito máis fácil porque son todos pechados. Claro. En verán a disfrutar a donde poidas, onde queiras Claro. e como poidas. Como fago eu? Pues mira, eu teño o meu traballo, afortunadamente teño os meus cartos para ir de farra. Pero que para min non é só ir de farra, é traballo. Sí, non o digo Porque- como faz pero os concertos que estás de festa todo claro, o día. Non o digo. É chegar ali, Claro. escoitar en directo, porque eso é outra das movidas. O sea, os melómanos de verdade nos gusta escoitar o artista grabado nun estudio Sí. e despois saber como fai en directo. Como defende eso. E joá, a min hai grupos que eu, por exemplo, sabe Noelas, e yo dixen, e a día de hoxe está totalmente asumido. A banda da Loba, Xabón Lagarta, o disco en sí, en estudio, está guai, pero en directo é la hostia. É dicir, por qué? Pues non o sei. Porque sempre, mira, hai unha cousa. Eu creo que hai un efecto é o contrario, sabes? O sea, hai peña que produce as cousas, que flipas, tal, non sei que, tan un sonido que e depois non son can de pasalo a directo. Depois hai xente que ten un directo moi concreto e non son can de plasmalo no disco, ou non é que non son xexan can, sino que o disco non fai unha fe ao que che poidan trasladar en directo, pero porque tamén no directo hai moitos factores que non é dicir, ti podes escoitar un disco e incluso eu transmitirche a canción dunha forma plana. Eu poñoche un exemplo, hai temas que gravei que a día de hoxe, ahora co que sei que ahora mismo se os estivera grabando diría che, isto non o vamos gravar así, pero porque a experiencia xa mo Claro. di. Pero cando notas tanta experiencia, eu hai algún tema que o gravei dunha maneira que eu digo
eu escoito ao día de hoxe e digo, é que esta non son eu a 100%, estou como plana ou, é dicir, estás cantando correctamente, pero non estás transmitindo o que queres, sabes? É dicir, entón son cousas de, claro, a grabación é un proceso que ademais, claro, gravas batería por un lado, o baixo polo outro, tal, iso tamén influe moito de que cando ti tocas en banda, estás moi compenetrada ca túa banda e de repente cando tocas todos xuntos, creas aí unha maxia, unha forza que, vum, sabes, impacta directamente ou se transmite dun rollo tal, fai que o directo che dea un rollo moito máis potente que a grabación no disco. Claro que sí. E bueno, digamos que todo isto se resume, todo o que le hemos falado de música, de artistas galegas, galegos, de concertos, de festis, de... Todo isto se resume, por eso dixemos antes que vivimos en Galicia que isto é moi diverso, se resume que vivimos na terra das orquestas. Outro melón. Non, o sea, vivimos na terra das orquestas. Que factura máis hoxe en día, a Panorama ou a MJ Pérez? Xa non por iso un exemplo. Que factura máis, a Panorama ou a Banda da Loba, non? Que poderíamos máis ou menos dicir as dúas fan a festa. Eu vou dicir unha cousa e isto é tirar tirar unha pedra contra o meu tellado. Hai un factor que me estou dando conta, non? Últimamente, pois se non me dera conta xa. Cando ti contratas unha orquesta, coste o que che coste, sabes? Podrá ser máis, podrá ser menos. Obviamente, unha orquesta é bastante cara en relación a un grupo, sí, sabes? Porque sí. igual, que sei, unha orquesta, por falar así en tal, eu que sei, pois que podan dar, depende de que orquesta, pero... Se poñemos a Panorama en Melide un viernes ou un sábado a noite, son 50.000 pavos. 50.000, vale. Bueno, pero igual non é... Mellor estou tirando polo baixo. Bueno, claro, a ver, non sei, eu sei que hai atrás... Escoita, son amigo de Fátima un bico, No, pero poñeche un exemplo dunha orquesta máis, eu que sei, unha orquesta máis pequena, eu que sei, igual costache, bueno, non sei, o rollo é, non vamos ao tema, a orquesta, eu falo dunha comisión, xa non falo, pois eu que sei, poñer a Panorama en Melide, estás falando, pois igual do San Roque, que son as festas potentes, non? Claro, entón, pero que aí temos a Panorama, a Paris de Noia, e o combo na mesma festa, os mesmos días que deste Dios, donde sacas da peña la pasta? Ollo, claro, a ver, é moita pasta, e eu, obviamente, sempre digo o mesmo, porque parece que festa non é festa sin unha orquesta e tal, eu sempre digo, bueno, hai mundo máis alá, pero tamén hai un problema que eu digo, isto molaba de alguna maneira, a ver si, sabes, molaba que houbera unha forma de facilitar isto, porque facilitaría moito máis, baixo o meu ver, a contratación de concertos dentro das festas, porque sucede unha cousa, unha comisión de festas ao uso que non son promotores, non é un promotor, o sea, non é persona, non lle fales de cables, que non saben, o sea, eles é canto costa, tocas esta hora, donde te enchufas e xa está. E nos poñemos a barra aquí e listo. E ponte aí e xa está, o sea, non lle pidas máis peras ao olmo. Entón, claro, chegas, e claro, unha orquesta que eu costo tanto, imagina, 15.000 euros, unha orquesta pequena, 15.000 euros, tracotró. Claro, a orquesta vai chegar ali, ese día vai montar un camión con todo o sonido, o sea, xa, tes escenario, tes sonido, tes todo, tes o espectáculo, e a orquesta marcha, vale? E emite factura e todo en regla, con su IVA, dado estudos de alta en la Seguridade Social e pagando sus impuestos religiosamente, non? Como debe ser. Entón, que sí. Entón, o tema é, contratasme a min. E claro, eu digo, pois mira, o caché é tanto, como moito podo che dicir, si queres o sonido é tanto. Pero claro, non esperes que eu chegue ali con un camión e de repente ese camión se transforme en el plató de Eurovisión e sea un tal, e che toque 5 horas. Sabes, entón, non estou comparando, pero que gran problema é dicir, cando, por eso, cal é o obstáculo que estamos atopando a xente que realmente facemos concertos? É os medios técnicos, porque moitas veces a xente ainda que queira abogar por levar, eu digo, estou falando dende a experiencia, queren abogar porque veñas a lidar un concerto, e queren, e o de menos é o caché, entón, queren, guai, xenial, cal é o problema? O problema é que eles queren
que estés aí, Claro. con lucerío, e que sones ben, e que sones alto, sabes? Claro, tes dun lado o camión da orquesta e do outro lado eu, o sea, se eu orzamentara o que podería ser equivalente ao camión da orquesta, ostra, Eres unha orquesta en ti é que, mesma. pero é que o que costa unha cousa ia se ver multiplicado por moitos cartos. Lógicamente. E igual aí xa non che sale tan rentable. É dicir, con isto non quero decir a que me refiro? Pois a xente que, obviamente, se ti queres facer concertos, telo que planificar xa de tal maneira que de algunha forma, pois, eu que sei, poidas ter os medios técnicos, amortizalo tendo máis concertos dos que tal, pero é un obstáculo que estamos atopando para podernos meter no circuito do que ven sendo as festas ao uso, sabes? Claro, pois ese é a idiosincrasia, non? Da final, do que está pasando na música en Galicia, que hai moito, moi bo, de moita calidad, moi variado, pero... E tamén hai un problema. Eu tamén ás veces creo que hai como unha ruptura entre... A ver, por un lado, eu podo entender, porque cando falamos de festa, unha cousa é festa e outra cousa é a verbena. Eu podo entender que ti digas, eu quero aquí unha verbena para bailar, pero eu sonche sincera, non sendo eu moi público de orquestas, eu a verdade é que se hai ahora mesmo unhas orquestas, pois a mí molaríame que esas orquestas estén tocando temas para bailar e non que me estén cantando versiones de Aitana, tío. Bueno, sabes? pero ti imaginaste algunha orquesta tocando versións de MJ Pérez ou de SES? Eso existe. A ver, son todas galegas. eu escoitei Son todas eu galegas, escoitei algunhas cousas intentando facer versións das tanxugueiras en directo. Estiveron aquí, chámase Panorama, sí, sinto. non, eu non aquí, vin a no, Panorama. Aquí, a final desta rúa, estaban aí, tocando terra. Bueno, intentando tocar terra. Mejor eso que morirse. Intentando tocar ¿no? terra, pero que, bueno, vale, sí, podes decir... Bueno, pero mira, vale, ainda estalo ves ti, intentando. bueno, ainda me Claro, normal, pero sabes? que despois vim para a Existes. casa, eran as 11 da noite, e aí, sentado no sofá, escoitaba como se estuvera ali, e me empezaron a destrozar Killing in the Name de Rage Against the Machine. Entonces, hai cousas polas que eu non paso. Claro, pero é dicir, eu a que me refiro? A ver, eu entendo que, obviamente, ao final isto é un show, un espectáculo e hai versións. E é dicir, eu, porque non me mola tampouco... O sea, creo que é injusto meterse ca verbena, sabes? É dicir, non é unha cuestión de músicos de concertos contra músicos de verbena, o sea, non é unha guerra. No, para nada, pero... Pero, que pasa? O problema é que sí que é verdade, unha cousa é a verbena, outra cousa é... Pero a guerra é o que se paga por unha cousa que se paga por outra. É dicir... Sí, e despois que... Claro, é que ese é o rollo. Entón, que nada, que nos imos despedir por hoxe, que quedaron moitas cousas no tinteiro, porque con Iván sempre hai moito que falar. E nada, dicirche que foi un placer, que moitísimas gracias polo teu tempo. Bueno, o placer foi meu que viñeras aquí outra vez a estar aquí un ratiño comigo. E nada, que nos vemos nun próximo episodio de Canto Conto, así que despedímonos. Chao, chao. Chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.